Pero creo que desta volta vai ser ben. Ti crees que crear a Galicia personificada sería ben? Sí, eu creo que sí, por intentar. Vamos a darlo. Bueno, boto a man primeiro. Empecemos pola manga. De meu xeito. Cuidado, que está vivo. Boto os ollos. Bota, bota. Si, eu boto a boca non, así xa acabamos. Sí, xa acabamos. Bueno, agora vou botarlle unhas esencias naturais típicas de Galicia. Bueno, agora empezaremos a recoller. Esperamos unha segunda prova, non nos rendiremos agora. No, agora non habrá que rendirse. Ahora empezaremos a botarlle algún instrumento típico de Galicia, como é a gaita. Si, ti boto por aí. Agora que me acordo tamén lle podemos botar caldo. Sí, Botamos? bota, bota. A ver o que sale de aquí. Remexe. Que está pasando por aí abaixo? Ostras, segunda prova. Sí, pero por desgracia é unha prova fallida, pero bueno, non podemos rendirnos, hai que seguir intentando. Ben, vamos a ver. Agora sacaremos a conclusión do noso terceiro experimento. Ola, rapaces, que estades facendo? Pois estamos intentando crear a Galicia personificada. E que tal vos vai? Home, filliña, moi ben, non é que nos vai. Probachedes que a fórmula do galego? Pois non se nos ocorreu. Vamos a botar logo unhas palabras galegas. Como é paixón, Bota aí. Moi boa esa. fervenza, mágoa, Oh, fermosa palabra. afouteza, típica galega, xoaniña Encántame. e, como non, a Real Academia Galega. Bueno, pois moitas gracias por ese consello. A ver se non sale, por fin, Galicia personificada. De nada. Bueno, agora iremos ca cuarta prova realizada. Eu penso que ya está de seina. Eu tamén. Mi madriña, van cargado de alegría. Conseguímolo! Fíjate nas pazulas. Ten a bandeira galega! Despois de tantas probas e intentos feitos, conseguímolo. Chopas as 5.